O Partido Popular exhibiu onte músculo en Pontevedra. Alberto Núñez Feijóo reafirmou o seu poder de convocatoria, enchendo a sala onde se celebrou a Xunta Directiva Provincial da Formación. O presidente galego trasladou aos seus unha das claves desta campaña: non molestar. O noso máximo interese é facer unha campaña que non molesta a xente, que está un pouco farta de tantas eleccións, 4 eleccións no ano 2019 consecutivas, 4 eleccións xerais nos últimos 4 anos. En definitiva, vamos a pretender facer unha campaña poñendo en valor o que nos une, poñendo en valor un proxecto para Galicia, un proxecto para a inmensa maioría dos galegos, e huindo do enfrontamento. Unha vez máis, Núñez Feijóo presentou o proxecto popular como o único garante da estabilidade e da unión. Falou de fuxir do enfrontamento e de presentar unha opción que una á maioría dos galegos. Todo parece indicar que ou ben os galegos vamos a gobernar de forma directa cos pactos que salgan das urnas a través dos votos para a forza que teña a maioría suficiente para gobernar, ou ben, se a esa forza, despois de gañar as eleccións lle falta un escano para a maioría absoluta, podería gobernar un multipartito, insisto, cun liderazgo desconocido, de tantas siglas que de momento non somos capaces de concretar, dado que todavía están negociando entre eles cantas siglas se presentan ás eleccións. O presidente dos populares tamén destacou o peso que asegurou ter a Galicia durante a súa campaña. Para Alberto Núñez Feijóo, a poboación galega e os seus intereses deben estar por riba do Partido Popular. Un goberno que non teña máis compromiso cos galegos. E nós vimos aquí a decir que por riba do Partido Popular, por riba da nosa propia militancia, nós somos militantes de Galicia. Nos debemos aos galegos e ás galegas, faremos o que eles nos digan e vamos a intentar facer unha campaña constructiva, explicando o que fixemos e explicando o que queremos facer. En canto aos posibles pactos con Ciudadanos, Núñez Feijóo non pechou a porta a topar puntos de encontro. Si manifestou a súa preferencia a falar con líderes galegos en lugar de tratar as condicións coa dirección de Madrid. Tamén sinalou que o obxectivo desta posible unión debe ser blindar un goberno que non dependa de nacionalistas, das distintas mareas ou de independentistas.